Ourense en Común visitaba hoxe a Valedora do Pobo para examinar o expediente sobre o caso do Matadoiro Municipal. Aberto neste órgano no pasado mes de febreiro e pechado en marzo, acusan o Concello de non ter enviado a información solicitada, algo que desminte o alcalde. Eu creo que o dereito, se me permitides, a pataleta e unha situación máis do que estamos a vivir aquí na nosa cidade, intentando cada un sacarse unha foto nun momento dado. A valedora eh, fixo unha resolución, pechou o caso e, ademais, eh, Pon, e es, o establece claramente, acusamos recibo do escrito da Consellería de Comercio, ese concello tal, tal, en relación co expediente eh, de, de aquéis ha referenciado. Tomamos coñecemento do Consello de Amplia que nos remita, tal. Reenviouse toda a información e hai unha resolución eh, onde eh, queda pechado ese caso.